hai cousa dun ano no polígono industrial de Vilalba instalábase unha das industrias queixeiras máis importantes do Estado. É o caso dunha empresa fundada sobre o saber queixeiro da familia, a historia dun emprendedor que é Antonio Martín. En 1984 decidiu dar un salto e montar a súa propia fábrica, que hoxe produce máis de 30 millóns de quilos de queixo ao ano. Se a orixe desta empresa estivo nos queixos do vello de mestura, chegou a Vilalba para elaborálos co leite galego de vaca. O plan para esta planta era dar coa receita do Abarti, un queixo. Mercadona, que todos conocéis, é unha empresa de distribución a máis importante, eu creo, a nivel casi europeo, e é española totalmente, estaba importando un tipo de queso que se chama Abarti, concretamente está aí. E entón, o mesmo presidente, don Juan Roz, me retó, dice, Antonio, tú non eres capaz de poder hacer este producto y hacerlo con leche aquí española. Esta es la historia un poco de por qué estamos también fabricando este tipo de queso, que es un queso que si antes venía aproximadamente, calcula, igual 140, 150 millones de litros de leche, yo creo que nuestros ganaderos deben de producir esto toda la que puedan. Y ahora cuando le liberen la producción, que va a quedar libre posiblemente en 2 años, que no tengan miedo. Yo creo que Galicia es un paraíso de producción, pueden producir a unos niveles económicos tan buenos o mejor que cualquier otro país europeo y que van a tener futuro, ¿eh? Y para eso estamos nosotros aquí, para echarles una mano. Xa recollen entre 150 e 170 mil litros de leite ao día. Contan con pechalo ano consumindo 37 millóns de litros de leite galego. O 75% deste leite xa se compra a través de contratos homologados entre os gandeiros e a industria. Se le va a proporcionar al ganadero una garantía de recogida de leche y evitar esos problemas que ha habido en años anteriores. Ahora, gracias a Dios, pues no, llevamos 2 o 3 años que yo creo que se está perfectamente recogiendo toda la leche producida aquí en España y no está habiendo problemas. No obstante, pues si viene otra crisis como la que hubo, el ganadero va a tener garantizada la recogida de toda su leche y a un precio mínimo determinado. Yo creo que a un buen industrial lo que le interesa también es una garantía de leche. Nosotros tenemos, en el caso nuestro, tenemos que hacer queso. Y si no tenemos leche no podemos hacerla. Entonces debemos de estimular para que el ganadero siga produciendo leche con una rentabilidad determinada para mantener sus explotaciones y nosotros poder seguir fabricando queso. O leite chega de 150 explotacións galegas e antes de descargalo, collen mostras de cada tanque para ver en que condicións está. Miran a súa composición en canto á lactosa, á graxa ou á proteína, que é o que máis lles interesa para o rendemento queixeiro deste leite. Pero as máis importantes son as análises de temperatura, acidez, estabilidade e inhibidores, porque de non estar nos parámetros exixidos pola fábrica, non se admitiría a cisterna. Os seus requisitos son máis estrictos cos que establece a legislación e, para axudar a que os gandeiros os cumpran, teñen un servizo de aconsellamento ás explotacións. Todo gandeiro que entra a traballar con nós é un proveedor co cual está sometido a todos os controles que hai e seguimientos e evaluacións que hai de todos os proveedores. Entón, hai unha serie de visitas programadas ás explotacións donde se comproba pues, o estado da explotación, o estado de higiene, unha serie de asesoramiento en canto pues, a temas de control, inhibidores, asesoramiento veterinario, e por outro lado, tamén hai un seguimiento por parte nosa de controles de toma de mostras en continuo para ver que estes parámetros se cumplen. En caso de que hai un cumplimiento, hai unha visita á explotación con unha carta de aviso informando das medidas a tomar para que non se repitan as incidencias, ¿no? O leite que pasa todos os controis higienízase e estandarízase o seu contido en graxa. Consérvase en frío e unhas 24 horas despois comeza o proceso de transformación. Pasteurizan o leite e van enchendo as cubas con el. Todo se controla automáticamente. Cada cuba leva 15.000 litros de leite que se deixan callar durante media hora antes de cortar a masa. Con este proceso sepáranse a parte sólida e a líquida, o soro, que segue escorrendo co lavado da pasta. O botarlle auga quente á callada, o gran compáctase e solta máis líquido. Entre o enchido da cuba e o desorado pasan unhas 3 horas que terán como resultado uns 13.500 litros de soro líquido e 1.500 kilos de queixo.
o henchido dos moldes está completamente mecanizado. A pasta baixa polos tubos desta dosificadora vertical, que vai compactando e cortando en porcións a callada, de xeito que nos moldes quede a cantidade xusta de masa para facer barras de queixo duns 4,5 kilos. E xa a mesma máquina tapa os moldes e envíaos directamente á prensa, onde se vai aumentando progresivamente a presión ata que a pasta perda o pouco soro que lle poida quedar. Cando o desorado está listo, os moldes pasan á estación de baleirado, que extrae os queixos cun mecanismo de aire comprimido. O tempo, dúas liñas levan os moldes e as tapas ao túnel de lavado automático, do que han de ir perfectamente higienizados e listos para iniciar unha nova fase de moldeado. Outra cinta transportadora leva os queixos á fase de salgadura. O sistema que utilizan aquí é un baño de agua con sal. As pezas quedarán nesta salmoira casi un día completo. Para evitar que os queixos queden aboiando, introducense nunhas grellas de inmersión que han conseguir unha axeitada distribución do sal. O baño está en constante axitación para aumentar a velocidade da salgadura, con as correntes dirixidas que facilitan logo a retirada das pezas. Cando saen, van escorrendo o exceso de humidade que traen da salmoira e envíanse madurar á cámara. Hoxe elaboran uns 12.000 kilos de queixo o día nestas instalacións de Vilalba, que está máis ou menos ao 50% da súa capacidade. Logo terán que enviar estas barras á planta que a fábrica ten en Valladolid para poñelo en lascas e envasarlo. E aí remata o proceso de elaboración do primeiro queixo a Barti que se fai no estado. É un queixo de vaca, extra graso, consíguese coa maduración un sabor bastante fuerte, que o distingue de outros queixos de vaca que se caracterizan por un sabor suave. É un queixo moi complicado, non é fácil, a nos dixéronos que non íbamos a conseguir, porque leva uns procesos moi distintos ao que estamos acostumados a facer en Galicia, en España. Entonces, chegar a conocer eso, pues, necesita unha inversión de tempo e de medios que hai que afrontarla. Foi un conxunto de axudas, de apoio de personal propio. Entre Pinares, con 25 anos fabricando queixo, ten moito técnico especializado, e aparte proveedores, e fomos movendo distintas variables hasta conseguir a receita final. Arredor do 25% do leite que se procesa aquí diariamente destínase á fabricación de crema de queixo. O proceso pasa por pasteurizalo e fermentalo durante unhas 12 horas para conseguir darlle a textura dun iogur líquido. Fan distintas variedades de queixo para untar, así que logo terán que engadirlle os ingredientes para darlle o sabor a queixo azul ou a ervas. Despois dunha segunda pasteurización, a pasta vaise envasando en quente porque é máis fácil de manexar. Estas terrinas xa saen de aquí rematadas, listas para venderse no mercado. E antes pasan estritos controis de calidade. Sobre o produto final hai un control de grasa e estrato, despois hai uns controls microbiolóxicos, que son coliformes, E. colis, listeria, salmonella, hemos e levaduras. Sobre todo tipo de queixo que está filococos, ¿no? Sobre todos os tipos de queixo que fabricamos, independientemente que durante todo o proceso de fabricación hai unha serie de controles intermedios, ¿no? Es decir, a leite en cubas, hai un control físico-químico, microbiolóxico, dos sueros que os obteñen hai tamén controles físico-químicos e microbiolóxicos, igual que no, digamos, ten o queixo, digamos, a Barti, no queixo untable, pois tamén hai unha serie de controles, ¿no? Es decir, hai control fermentadores, control tanques de mezcla e despois de control de produto final.
O control pasa tamén por unha correcta xestión dos residuos que xera esta actividade. Aquí fixeron do soro un subproducto valorizable, así que non é un residuo que tratar. Quítanlle os finos e a graxa que aínda pode traer e concéntrano para reducir o seu volume á cuarta parte e facilitar así o seu transporte. Das cubas de queixo saen máis de 120.000 litros de soro ao día e con el fan soro en pó para a alimentación animal. O líquido que se extrae logo de concentrar o soro trátase na propia depuradora da planta para garantir a ausencia de riscos para o medio. Dentro da depuradora pois, hai unha serie de controles que facemos tanto a entrada como a saída, como son de cuo, sólidos en suspensión, nitróxeno, fósforo, semestralmente tamén pois, aceites e grasas, nitratos e DBO, ¿no? DBO5, que é o que facemos. Dentro do control de nos vertimos pois, hacia o alcantarillado público e cumplimos pois, co que son a normativa do concello e do polígono en cuanto a tabla de vertido, ¿no? Dende setembro de 2010, nesta planta de Vilalba traballa unha das industrias queixeiras líderes do sector e aquí poden presumir de elaborar o primeiro queixo abarti 100% galego. Para facelo dan emprego a uns 40 traballadores da zona e xeran unha renda para as 150 explotacións galegas que lles venden o leite. Poden ser máis porque teñen capacidade para recoller ata 250.000 litros diarios, así que esta iniciativa vai seguir medrando para dinamizar tamén o noso sector leiteiro.